O presidente da Xunta visitou esta mañá o IES Politécnico de Vigo onde reivindicou a formación profesional como unha opción educativa estratégica de cara á recuperación económica. Refírese a FP como un factor fundamental de dinamización laboral cun elevado nivel de empregabilidade, superando en algúns casos máis do 90%. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, reivindicou o a sea formación profesional como unha opción educativa estratégica de cara á recuperación económica. Durante unha visita esta maña o IES Politécnico de Vigo, Feijó referiuse á formación profesional como un factor fundamental de dinamización laboral, ao permitilo acceso ás novas profesións a través dunha formación específica orientada a caros coñecementos máis creativos e prácticos, favorecendo o espírito emprendedor e porque ofrece máis oportunidades laborais e un elevado nivel de empregabilidade, superando en algúns casos máis do 90%. Estou convencido que a formación profesional vai a ser un instrumento estratégico para a recuperación económica que Galicia e España necesitan. E por iso son tan importantes os profesores de formación profesional, as profesoras, os alumnos e todo este colectivo de FP que cada vez ten máis vigor e tamén máis preponderancia na educación en Galicia. Non en van recordou que nos últimos dez anos a matrícula en FP incrementouse máis dun 60% ata chegar a máis de 56.000 alumnos, o que demostra o interese crecente da cidadanía por estas ensinanzas. Nesta liña referiuse ao proxeto que están a desenvolver os alumnos de mecanización do centro vigués que comezaron a recuperar mediante técnicas de impresión 3D a maqueta do Gran Vigo deseñado a comezos do século XX polo arquiteto Antonio Palacios como proba da excelencia académica das aulas galegas. Co emprego de ferramentas innovadoras e vanguardistas, O titular da xunta aproveitou a visita para agradecer e poñer en valor unha vez máis o compromiso de toda a comunidade educativa para afrontar o curso máis complexo da historia. En nome de Galicia hai que darlle todo un, un aplauso merecido á administración docente, ás profesoras, aos profesores de, das escolas infantís, de educación primaria, de educación secundaria, da formación profesional e da educación superior. Foron claves para non perder este curso. Todos eles, e os máis de 30.000 profesores galegos, o agradecemento expreso do goberno. Feijo concluiu aseverando que a Administración Autonómica seguirá traballando e facendo investimentos educativos. Esta liña recordou que en Vigo levarase a cabo este verán a reforma do Conservatorio Profesional de Música, cun orzamento de máis de un millón de euros así como o inicio da construción do novo instituto en Navia, cunha chega total de 8 millóns de euros.